Antes de comezar, me gustaría advertir a circunstancia que non é baladí das reiteradas peticións de información que seguen sin cumplirse e das preguntas que siguen sin contestarse, entre elas referidas algunhas ao propio novo Hospital de Vigo. Eu teño que lembrar aquí que solicitamos vía petición de información ao abeiro do artigo 9 ese contrato polo cual se contrataba a oficina técnica coa empresa Eficiencia Clinical Management, a señora Ana Sánchez, pero que a día de hoxe sigue sin contestarse e a propia mesa do Parlamento confirmoume que non hai resposta por parte da Xunta de Galicia. Como tampouco é a primeira vez, vou a seguir lembrando cada vez que teñamos unha comisión, porque, bueno, tampouco responden ás preguntas. Preguntei xa polo informe de Pricewaterhouse, creo que foi fai 2 plenos, na sesión de control o Conselleiro de Sanidade, e tampouco tivo a ben responderme ou facilitarme información, porque parece ser que el sí que tiña o informe, e a verdade é que a súa resposta foi, para min, polo menos no persoal, unha falta de respecto. Díxome que ese informe estivera a disposición miña e de todo o mundo en 2010 durante un mes publicado, que logo xa non estaba publicado e que eu podía telo visto en 2010, cando eu era traballadora do Sergas e non era deputada. E máis, trasladoume ademais que como eu pertenzo a unha organización que tiña que encargarse a miña organización de poder acceder a ese informe. A verdade é que as respostas son bastante, non sei se por descoñecemento, pero sendo un conselleiro de Sanidade, pois a verdade non só deixan bastante que desexar, sino que considero que son unha falta de respeto. E polo tanto, reitero as preguntas acerca desta información, espero que hoxe vostede sexa máis respetuoso que o señor Almuíña, porque ante o desastre no novo Hospital de Vigo nos seguimos sostendo que as calidades non son as adecuadas, pero ademais vimos denunciando dende o propio entrada a nosa no Parlamento que non se cumpre cos pregos de condicións, xa llo lembramos aquí en múltiples ocasións, referidos ao financiamento, referidos á composición da unión temporal de empresas, referidos pois a un montón de cousas, aos prazos de entrega, as calidades, as superficies, xa o temos dito aquí, e que parece ser que agora a Comisión Europea vai investigar porque acaba de admitir a trámite esa denuncia que plantexou a Asociación Galega en Defensa da Sanidade Pública perante a propia Comisión. Así que van ter vostedes aquí a Comisión Europea investigando o que nos consideramos que unha chapuza que é como se fixo este hospital. As recomendacións desta Unión Temporal de Empresas, da propia financiación fallida, teñen cabida dentro dun informe, o que facemos referencia, ese informe de Pricewaterhouse que di o señor Almuíña que estivo publicado en 2010, que tivo un custe de 220.000 euros e que supuso, por parte da consultoría madrileña, un acceso á documentación das diferentes empresas que presentaban pois a ese concurso para a construción do hospital, para a explotación dos servicios, para a xestión do hospital, como agora estamos a ver que é de xestión privada, non? E, bueno, pois entre esas opcións tiña que facer un informe de cada unha das opcións porque a Xunta posteriori escollería pois a que Unión Temporal de Empresas adxudicaba este contrato. Polo tanto, preguntamos, en primeiro lugar, se a Xunta de Galicia vai facilitar este informe á Cámara, porque ademais tamén o temos pedido a beiro do artigo 9, con que data se contratou o informe e cando se recibiu por parte da Xunta, cal foi o importe exacto do prezo de dita consultoría. Nos temos a hemeroteca eses 220.000 euros, pero como xa non está público e ademais suelen decir que nos ás veces non trasladamos cifras veraces, pois solicitamos que sexa a opinión da propia Xunta de Galicia que nos diga canto costou, cales foron os contidos reais dese informe, que recomendaba facer o informe, porque tendría unha serie de conclusións, si se adoptaron as recomendacións do informe, non porque, aínda que o informe non era vinculante, digamos, no administrativo, entendemos que o facían para algo e entendemos que será para seguir as recomendacións que lle fai pois a auditoría. Si vostedes pensan adoptar responsabilidades legais ante o resultado do novo Hospital de Vigo e si pensan adoptar responsabilidades políticas ante o resultado do novo Hospital de Vigo. Claro, cando un solicita un informe, unha consultoría,
pois entendemos que será para fiarse da opinión desa consultoría, sobre todo, imagino que en materia financiera, non en materia das propias empresas. E, evidentemente, cando un contrata algo con unha empresa, pode pedirlle responsabilidades derivadas dese contrato. Por lo tanto, entendemos que a tenor do resultado que temos no Hospital de Vigo, non quería repetirme moito, pero xa sabe vostede, pois o hospital máis pequeno, rotura de tubases, servizos que non están adecuados, e mesmo acabamos de ver como nos últimos días xefes de servizo que ata agora tiveron bastante paciencia e mesmo os tiveron apoiado a vostedes, agora xa dixeron que non van soportar máis esta situación e que xa perderon a confianza en vostedes porque non están a solventar os problemas do novo hospital. E non falo evidentemente pois da concesión do aparcadoiro ni nada dese estilo, falo de problemas de difícil solución como son problemas estruturais e que motivaron que este grupo dende o principio solicitara que se suspendese ese traslado feito de maneira irresponsable e apresurada para poder solventar eses problemas. Sabe vostede que algúns problemas van ser de difícil solución. Por poñer un exemplo, o feito de que non existan puntos de agua suficientes pois para lavarse nos quirófanos ou nos boxes de urxencias, ten difícil solución cando non hai nin siquiera baixantes de auga, é dicir, habería que facer obras que non son menores. E, polo tanto, hai unha serie de responsabilidades, evidentemente, tamén da oficina técnica, xa temos preguntado por eso, e imagino que voltaremos falar deste asunto, evidentemente da propia Consellería, pero entendemos tamén que da consultora pois en relación con ese informe. E, polo tanto, espero que os aquí teña vostede o respeto suficiente como para contestar a estas preguntas e, se teñen a ben, porque parece que é algo graciable, pois proporcionar ese informe á Cámara e concretamente a esta deputada que o ten pedido o abeiro do artigo 9. Máis nada por agora. Gracias, señora Solla. Para